Pois hoxe Xunta de Goberno local en sesión ordinaria e empezamos con reparto de cubos, tarxetas, bolsas compostables, embudos, etc. Ben, adxudicamos o contrato para que se distribúan 136.230 cubos domésticos aireados para a recollida de biorresiduos. O mesmo número de embudos reutilizables para recoller aceite usado no domicilio, 272.460 tarxetas para a apertura electrónica de contenedores e máis de 400.000 bolsas compostables de uso doméstico para a fracción orgánica. Son medios que irán repartíndose por todos os fogares da cidade para mellorar a recollida separada en orixe nese plan municipal de xestión de residuos que aprobamos no pleno a semana pasada, como saben, e que explicaba a concelleira de Medio Ambiente. Si separamos máis e mellor en orixe, pois será todo máis eficiente e aumentaremos a porcentaxe de recuperación e reciclaxe. E tamén no mesmo eido aprobamos a compra de 800 contenedores de carga lateral con capacidade de máis de 1.800 litros cada un. Son un investimento de case 2 millóns de euros que financian os fondos europeos Next Generation. A senda que emprendemos cara ao 2030 ten como obxectivo mellorar os datos de recollida separada de residuos. Algo que, evidentemente, pois para unha cidade como a nosa, que sempre estivo á vanguardia das políticas medioambientais, pois é fundamental e, polo tanto, teremos os mellores materiales para facelo posible e para mellorar a recollida. En canto á vivenda, outro dos eixos centrais do noso goberno, aprobamos o estudo de detalle dunha parcela baleira que está na rúa Emilio González López, nos Rosales, para a edificación de vivenda social. Son 1.230 metros cuadrados e podería construirse ata 8 plantas con máis de 50 vivendas. Un expediente que foi tramitado de xeito rápido e ágil para poder dinamizar o suelo que temos e construir vivenda. Este estudo de detalle foi presentado pola Xunta de Galicia e xa saben que no eido da vivenda a Xunta conta coa máxima colaboración do Concello. Si fora recíproco xa sería perfecto. Si nos quixéramos igualmente as dúas partes e deixaran de poñer atrancos para a aplicación da zona residencial tensionada en calquera caso, nos seguiremos cooperando con eles para que haxa máis vivenda pública. Na parte dos mercados, sacamos a concurso 28 postos baleiros no mercado Eusebio da Guarda, na praza de Lugo, período de 15 anos, con posibilidade de prórroga de outros 10 anos. Son postos algún interior, outros exteriores, xa está publicado o concurso. Son 4 exteriores, 11 na planta baixa, 6 na primeira e 7 na segunda. E os precios van dos 18,39 euros, o máis barato, aos 210,70. E, bueno, pois, se trata de impulsar o mercado, a actividade comercial e fomentar tamén o consumo de produto fresco, ecolóxico e de proximidade. Aprobamos tamén 2 convenios da Fundación Emalsa coa Fundación María José Jove, que, por un lado, é o proxecto Norte e Pares, como saben, programas de integración social, de promoción económica e fomento do emprego, e tamén o programa Invictus, que é unha iniciativa de saúde para a mocidade entre 18 e 25 anos que se atopan en situación de illamento, de exclusión e que busca unha alternativa de participación social que poda conectar a estes mozos e mozas cos seus iguais, que reduza as posibilidades de exclusión social e que aumente pois a interacción. E tamén prorrogamos un ano máis o contrato de xestión das becas en Norteamérica, que garante que
alo menos 25 rapaces e rapazas poidan estudiar un curso completo, primeiro de bacharelato en Norteamérica. Unha iniciativa que ten xa máis de un cuarto de siglo de existencia e que permitiu que moitos mozos da Coruña puideran estudiar no estranxeiro. E pola miña banda é todo. Se tedes algunha pregunta,